Eu chamo-me Raúl Peiceiras Vázquez, son de Barallobres, estou cursando no CIFP Ferrolterra, nun curso dual de produción de calor. Bueno, eu elexín esta familia profesional porque gústame moito as caldeiras e o traballo de man. E neste centro vin que había este ciclo e decidín presentarme. A miña experiencia na FP Dual é boa porque síntome moi ben, gústame traballar entre educación e traballo coas mans, e ao xuntalo coa empresa é moito máis didáctico. A miña asignatura preferida é mantenimento de instalacións térmicas, que coa profesora Marta, porque é unha asignatura onde o tema técnico de caldeiras, de condensadores e cousas así dáse moi interesante. Eu recomendaría estudar enerxía de auga porque é unha cousa que ten salida, é unha cousa que todos os días a temos presente, como a ACS, a auga caliente sanitaria. É moi importante, ademais de que o dito ten moita salida e hai traballo. Gustaríame traballar nalgo referido a este sector e agora mesmo teño unha empresa asignada, así que se co tempo podería terminar na empresa, pois mellor que mellor. A FP, sobre a miña opinión, é unha boa salida de traballo, porque aprendes moito máis que nun estudo básico, enténdese. Na FP, estar coas cousas, traballar coas cousas coas mans, aprendes moito máis que na teoría. Tedes que saber que se vos queredes facer un FP, decididevos, porque se estades dudando entre que facer e que non, un FP vale a pena. Se queredes traballar, se os metedes aquí, vaiades a ter que traballar. Vades ter chollo e vades facer o que queredes. Así que